Esta imaxe repítese unha e outra vez polas rúas do Grove. Son locais hostaleiros que, ante as novas restriccións, optaron por botar o peche. Hoxe estamos a secas. Hoxe está todo cerrado e andamos de paseo. Hombre, supoño que os que máis cansados serán os hosteleros, que son os que sufren máis as restriccións, pero bueno. Poucos locais tiñan hoxe servizo para levar. Neste, por exemplo, si decidiron abrir as súas portas. Vamos tendo algo de xente porque hai moi poucos sitios abertos, como ti dixeches, pero, bueno, é un pouco difícil, a verdade. Con todo, Martín recoñece que esta situación para os bares é desesperante. Estamos moi castigados, constantemente, hostelería, cando realmente está probado que o foco non está na hostelería. A xente contáxese nas reunións familiares, nas casas. Un malestar que é común entre todos os hostaleiros. Moitísimos hostaleiros, moitísimos restauradores se puxeron en contacto comigo por diferentes vías, principalmente para trasladarse un malestar por sentirse sempre culpabilizados cando eles defenden, e eu tamén teño que defender, que durante a Semana Santa cumpriron de xeito riguroso. Dende o colectivo en Groves tamén recoñecen estar cansos. O cansanzo é supremo, digamos, entre todos os empresarios, especialmente os de hostelería, porque, claro, isto de abrir, pechar, e, sobre todo, pois un pouco de enfado a veces, porque é certo que hai inversións para poder cumprir con todas as medidas COVID son moi grandes, os esforzos tremendos. Din que o golpe é aínda máis duro logo da Semana Santa, na que houbo que facer acopio de mercadoría e contratar persoal. Tiña un poquinho de ilusión, digamos, porque, hombre, non foi maravilloso, pero algo de visitantes hubo, e para iso tiveron que pois levantar ERTEs, contratar xente, comprar mercancía. E agora, de repente, pois, polas circunstancias teñen que volver a pechar, co cal, pois, teñen que, en algúns casos, perder cartos. Dende en Groves miran con cautela o verán, confían en que a situación actual mellora xiña para poder salvar a campaña, crucial para moitos establecementos do Grove.